O espectáculo Voces Femininas volve a súa casa no teatro principal, co apoio da Deputación de Ourense cun cartel protagonizado polas artistas Hinako Mori, Nadine Kouri e Wallis Bert que de música e talento este espazo cultural o 24 de novembro a partir das 8 da tarde. Eu creo que hai moitas cuestións a destacar, eh, por exemplo, eh, na oferta deste ano que podes ver tamén como eh, hai esa multiculturalidade, non? porque estamos a falar de, de tres artistas de tres culturas significadamente diferentes e que, polo tanto, a proposta musical pois, tamén ten esa, esa diferencia e terá esa diferencia clara non? en cada un delas, que eu creo que é un valor engadido que se aporta a, ao programa. E ademais, despois nun mes como este, mes de novembro, que sempre, pois digamos, que un mes reivindicativo non é ido da, da igualdade e demais, eu creo que non hai mellor forma de, de reivindicar o, o, o potencial ou a, a igualdade da muller que, que programando eh, mulleres que demostran a súa excelencia artística. A xaponesa Inako Mori converteuse dende a publicación do seu disco debut no ano 2022 nunha das estrelas emerxentes da escena musical inglesa, misturando a música clásica e electrónica. Nadine Curi, de orixe en libanés e afincada en Londres, definense a sí mesma como filla do desarraigo e conta que as súas cancións nacen motivadas polo doloroso sentimento de saberse forasteira a perpetuidade. Por último, Wallis Verde deu máis de mil concertos e gañou múltiples premios internacionais, entre eles os Meteor Award, que son os Grammy da industria musical irlandesa. Siempre hemos puesto el foco en, en la música. Entonces, de alguna manera, la idea es que no se persiguen Eh, lo que ahora se llama hits, es decir, no, no perseguimos, mmm, ¿cómo decirlo?, pues éxitos momentáneos de artistas, sino que nos centramos en la música. Entonces, eh, os cuento ahora quiénes son las tres y sus procedencias y a qué se dedican y tal. La idea, lo que me gustaría que, que tuvierais claro, es que no son propuestas de entrada fáciles como creo que casi ninguna de las que hemos tenido a lo largo de estos años, pero son excelentes. O sea, lo que se busca siempre es la excelencia y, y creo que, que os daréis cuenta a los que podáis venir, porque, porque son alucinantes. En primer...